Alcalde, festas de Boiro comenzadas xa. Pues sí, a 7 da tarde empezamos cas salvas y nada, empezamos ca charanga y ahora estamos aquí a punto de empezar o tema do pregón. Pregón dedicado, unha homenaxe, como debe ser, en Boiro ten claro, o comercio. Pues sí, y el comercio tradicional, o comercio de toda a vida, a verdad que estamos moi contentos con como se está levando pois desde política comercial en Boiro e a verdade que estamos de moda, como sempre digo, e bueno, o comercio respira moi ben, ¿no? E a verdade que hai que darlle visibilidade a ese comercio. Por diante, días de troula tremenda. Días de troula y para mí días de preocupación, ¿no? Que todo salga ben, que non teñamos ningún incidente, que a xente se divirta e, bueno, iso que pedimos, non? A verdade é que fixamos un programa con todo o cariño do mundo, espero que a xente lle guste e que disfruten. Pensado para todos os públicos, para todas as cidades e tamén apostando pola seguridade dunhas festas tan importantes e de tanta repercusión de xente aquí no Concello. Non hai dúbida, non, a verdade é que acaba de dicir os puntos importantes, non? A verdade é que para todos os públicos en diferentes ubicacións no centro urbano e sobre todo que preme a seguridade. Estamos preparadísimos, levamos un día de locos, ultimando detalles, pero ahora xa estamos, xa temos aquí os pregoeiros sentados, que son a parte moi importante para nós e que comence todo con moito ánimo, con moita precaución, pero sobre todo pasalo ben ca familia, cos veciños e ca xente que nos visita. Eu creo que a festa está asegurada. O tempo xa é demais, pero eu creo que vamos a ter unhas festas maravillosas, un cartel estupendísimo, que máis podemos pedir en Boiro? Están ilusionadísimos os pregoeiros porque é un recoñecemento importante ao comercio local que tanto fai polos pobres. A ver, tírate conta que hai comercios que levan moito máis de 30 anos e que se aguantaran a día de hoxe é algo moi importante. E eso sobre todo fai pobo, fai vila, ter economía, ter movimiento, ter cultura. Eso fai que o pobo medre e que a xente queira vir a Boiro. Por eso somos unha población que sigue medrando, que a pesar no COVID fomos o único concello que medrou, e eso é porque hai traballo, porque temos vida e porque, por suposto, están os nosos comercios e as nosas tabernas tan importantes nas que se falaba e se arreglaba a vida, incluso a política. O pregoeiro porque somos moitos. A sensación é moi bonita, non? Porque é bonito que se acorden do comercio tradicional e do pequeno comercio. Bueno, un recoñecemento a aguantar tantos anos, tanta xente que estamos aí, pero bueno, sobre todo darlle as gracias ao pobo de Boiro, que sempre confiou en nós, porque é verdad, aí en Boiro hai moitísimo comercio, gracias a porque a xente sigue confiando no comercio local e no comercio tradicional. E para nós que estamos aquí é para todos un placer vir e compartir con todo o mundo ese recoñecemento, que eu penso que non é só para nós, que tamén é para o pobo que nos compra, non? Rosario de Noemí, Rosario, que tal? Moi ben. Vaya homenaxe que lle fan nas festas de Boiro o comercio tradicional. Coa falta fai, que ten 55 anos a tienda. 55? Unha delicatez. Non hai en Santiago. E hai no en Boiro. A tienda de Noemí. Que lle parece un día como a de hoxe? Ai, encantada de la vida. Eu xa estaba aí a bailar, se supera, pero non sei. Hai 55 anos que montou o negocio, non? Elo. 55. 55. E por que en Boiro? Por que en Roiro? Porque son de Boiro. É daqui, hai que facelo. É daqui, hai no que facer aquí. Se fora de Santiago, faciríos. A xente segue comprando no mercado local. No mercado local. Segue comprando no comercio. Sí, nós vivimos da tienda. Pero é unha tienda que hai que vela, non é falalo, é velo, chea de mercancía. Non hai que falar, hai na que ir a ver. Pois hai que ir a vela, por outros 55 máis. Veré, por outros 55 máis. E teño 80, estou como un tren. 80. Estamos con Leti da taberna aquí en Boiro no inicio das festas. Que tal, Leti? Pois moi ben, moi contenta e moi emocionada de presentar tremendo pregoeiro.
pregón que hai este ano. As primeiras festas do verán desta contorna toda do Barbanza e co comercio como protagonista. Que importante. O comercio local que fai pobo, que fai economía circular, que mantén os povos con vida e que teñen moi difícil co comercio online. É un placer para min conducir esta homenaxe de taberneiras, como neta e filla de taberneiras, non podo estar máis honrada porque é un traballo polo que das a túa vida literalmente, así que merece el recoñecemento. Como vas levar? Podes adiantar algo, así un pouco do que vai a ocurrir aquí nos minutos, Leti? Básicamente dar a benvida, agradecer a miña presenza e despois a palabra é delas que son as verdadeiras protagonistas. Supoño que María, conselleira de Cultura, que xa estivo composto en Radio Líder, polo que estive vendo, quererá decir unhas palabras ao pobo, o mesmo alcalde Martiño, pero bueno, as protagonistas son elas, seguro.